Atendendo ás demandas das familias, o Concello de Lousame optou por organizar o verán activo deste ano nunha única quenda en horario de mañá. Desenvolverase entre o 10 e o 21 de xullo, de 9 a 2, coa excepción da saída ao Aquapark de Cerceda prevista para o luns 17, que será durante todo o día. Temos moitas peticións de familias que prefieren que sea así pola idade dos nenos, sobre todo porque son nenos moi pequeniños, son, bueno, por experiencia do ano pasado, moitos nenos de 6, 7 anos, que consideramos que si é todo o día, pois a última hora estes nenos están cansados e non disfrutan tanto do que son as actividades que temos preparadas para eles. Co cal consideramos que é mellor pois facelo solo de mañán, van a aproveitar máis, van a pasar mellor e van a estar máis frescos para o día seguinte. Eso sí, o luns 17 de xullo vai ser todo o día, vai a ser de 9 da mañá a 8 da tarde, porque pois temos preparado a excursión que tanto lle gusta aos nenos, pero tamén aos pais, que é a Cerceda. Vamos ir todo o día, vamos a marchar pola mañá e vamos a vir pois ás 8 da tarde será a chegada. A base destes campamentos sitúase no Polideportivo Municipal da Silva, pero haberá saídas prácticamente a diario, compaxinando actividades deportivas coas de auga. Son actividades monográficas cada día, na que sempre vai haber unha actividade deportiva e unha actividade de auga. Vense a piscina, vense en chaules acuáticos, vense a saída ao río, vense a Cerceda. Entón, cada día vamos a ter esas dúas cousas. A rede de voluntariado colabora na organización, incluídas as dúas voluntarias europeas que acaban de chegar de Turquía. Gracias á rede de voluntariado que unha vez máis vai a colaborar en estas actividades monográficas. E tamén comentar que desde hai unhas semanas chegaron as novas voluntarias europeas, Emine Cara e Yasemin Teníker, que van a colaborar tamén eses días en estas actividades lúdico-culturais que temos preparadas. O prazo de inscripción para os empadroados no Concello de Lousame estará aberto ata o 18 de xuño. De quedar vacantes, abrirase un novo prazo ata o 25 para solicitudes de outros municipios. As prescripcións podense facer na plataforma de bandoticket.com. Do 8 ao 18 de xuño para veciños do Concello de Lousame e do 19 ao 25 para outros concellos. Ofertaránse un total de 100 prazas cun custo de 45 € para veciños de Lousame e 65 para empadroados noutros concellos.